Boa tarde. O primeiro que quero dicir é disculparme, eu non son galego, eu non falo galego, esta non é a miña lingua, mas vivo nun concello bilingüe de Asturias que fala a mitade occidental galego, a mitade oriental asturiano. Eu son da zona de fala asturiana, non é unha lingua allea, mas seguramente vou meter moitas patadas á lingua. Disculpade. Seguramente falarei galego oriental con misturas do galego estándar e o asturiano. Isto enlaza un pouco con esta charla, enlaza con co que dixo, co que falou José primeiro. Nos queríamos contar un pouco unha historiografía do traballo propio vivido en Asturias, as nosas experiencias da parte asturiana do proxecto. Queremos contar desde como empezamos os estudiantes de Oviedo, a propia experiencia, os propios errores, os propios erros que cometimos, como fomos aprendendo dos pasos, dando pasos con fallos e con acertos, creando unha metodoloxía a partir desa experiencia. O primeiro campamento que apareceu en Asturias, o primeiro foi o Monte Curriechos, pero o primeiro que topamos nós foi Mollapán, e foi un pouco a casualidade. Estaba eu mirando o SICPA, que coñeceredes a maioría, mirando a zona mineira da Iande, vin un rectángulo. Non sabía moito de campamentos, mas vira algunha cousa e eso sonábame que podía ser algo romano que vira, aunque só fora por Asteris Obelis, aqueles campamentos de madera rectangulares. Falei con David, outro compañero que non pode estar hoy. El non creía moito tampouco eso de un campamento na Iande, que va a haber. Pero fomos a velo e como escollín esta foto porque vese o jalón, non sei como se dice jalón en galego, xalón, posto de calquera maneira para a foto, non sabíamos moito ben que faer para documentar este tipo de xacementos, pero, bueno, fomos avanzando, empezamos a ponernos un pouco al día de como estaba a situación dos estudos de campamentos, sobre todo en Cantabria, que era un pouco a nosa referencia nese momento, estudios de Eduardo Peralta. Vimos que cumplía, que parecía que cumplía, notificamos a Consellería de Cultura de Asturias, ocurriósenos que podíamos faer isto, unha sección dos taludes, dos noiros do campamento, ver como non sabíamos moi ben que faer, a verdade. Pedimos un permiso de prospección tamén con detectores de metales que non nos permitiron nese momento, porque non estaba regulado tampouco moito ben como tían que hacerse este tipo de prospecciones. Fixemos unha microtopografía que resultou ben, que vimos, como se pode ver aí, a clavícula, estos accesos típicos que non víamos no terreno. Fomos vendo e fomos equivocándonos tamén, coincidiu coas obras dun parque eólico, digamos que é unha situación un pouco conflictiva, todo o que rodeou a estes primeiros estudios. A nosa ignorancia combinada cos intereses económicos dunha empresa nesa serra de Carondio, que non estaban interesados, evidentemente, na aparición de novos xacementos. Preguntamos a xente, aos veciños, a ver que sabían deste sitio. As lendas que a veces poden conter información de restos, de restos materiais da zona. E, a casualidade que
parte negativa do parque eólico das obras é que implicou a excavación. A excavación que deu un resultado positivo e que, bueno, empezou a animarnos a seguir tamén un pouco con estos traballos, ¿no? E, ademais, esa excavación coincidiu con que, tamén por casualidade, aparecían outros campamentos, encontrábamos outros campamentos por ese momento, tamén polo occidente de Asturias, bueno, polo occidente de Asturias, no vértice, concretamente, entre Asturias, Galicia e León, ¿no? Entre Ibias, Ancares e Navia de Suarna. E aparecían dous campamentos novos. Teníamos a dúda, un pouco raro que en tan pouco tempo apareceran, por casualidade, tantos campamentos, nos que non sabíamos nada desto e que pensábamos, ou sempre sentiríamos decir que, bueno, que non había, o sea, que non era algo novo. Pero al ver esa excavación que a primeira experiencia diera bon resultado, que Mollapán certamente era un campamento, pois, bueno, animónos tamén a seguir con isto e a seguir publicando estos xacementos novos. Encontramos este tamén por fotografía aérea, isto dentro dun traballo que tiña que facer eu para a universidade. Bueno, aquí íbamos con un pouco máis de seguridade, a prospección. Esta foto, a dereita, tamén é moi ilustrativa das dificultades de prospectar nestas zonas de montaña. As xestas, os piornos, bueno, vemos aí a Valentín, parece un quinqui que perdido polo monte, pero non, é un prospector, un compañeiro que non pudo venir hoxe. Bueno, pois vemos que certas experiencias iban dando resultado e fomos ponéndolas en práctica e, bueno, repitiéndolas. Nesa prospección, además, vimos outro xacemento, outro recinto. Este non o vimos por foto aérea, sino pisando o terreo. Vímoslo durante a prospección. Este xa estaba catalogado no inventario arqueolóxico de Navia de Suarna, pero estaba catalogado como indeterminado, non se sabía que era, como que había lendas dos romanos, había un recinto, mas os arqueólogos non superon nese momento recoñecer a naturaleza do xacemento, porque tampouco había referentes en Galicia para comparar. Bueno, tamén isto que nos chocou nese momento, tamén que houbera dous campamentos xuntos, pois empezamos a aplicar outros métodos, outras técnicas, neste caso análisis de visibilidade, análisis con sistemas de información xeográfica que despois Joao entrará un pouco máis nos detalles. E vimos que neste caso podía explicarnos o análisis de visibilidade porque había dos campamentos tan cerca uno do outro, a Recacha, Granda de Xarras, pero en unha posición un pouco extraña, non había intervisibilidade entre eles, pero, curiosamente, a Recacha, realmente un castelo, un campamento moi pequeno, de 7.000 metros cuadrados, creo, pois cubría un punto cego da Granda de Xarras, que podría ser ese campamento principal. E outra vez máis, xa é difícil de explicar como se poden encontrar 4 campamentos por casualidade, pero pasou. O cuarto campamento en León, unha zona chana del Páramo, da comarca del Páramo, na zona entre León e Estorga. Pois vimos tamén esa forma rectangular casi perfecta, a forma de naipe que describía antes José,
Pero aquí vimos tamén que según a fotografía que escolléramos podía verse ou non. Vemos que a dereita pódense recoñecer as liñas desas defensas del campamento, pero na esquerda non se ven a foto do mesmo sitio de outro año, 10 anos máis adelante, mas non se recoñece nada, nin siquiera a guaza. E según a edición de fotos poden verse partes, pero, bueno, cambia cada foto. Eso tamén enseñounos que había que revisar todas as edicións de fotos que houbera disponibles de cada zona, porque podían dar resultados diferentes, non? Depende moito, primeiro, a edición ao ano, porque cambia a paisaxe, mas tamén a época del ano, porque cambia, pois iso, aquí vemos que a dereita está máis seca os cereales, maíz, neste caso, e iso fai que nos foxos se acumule máis auga e manteña o color verde o maíz máis verde durante máis tempo. En cambio, onde está todo verde, pois non se recoñecen esas diferencias. Entón, a partir de todas estas experiencias un pouco de casualidades, de ir probando, decidimos crear un método, algo un pouco, ir organizando un pouco que funciona, que non funciona, de todo isto que vale e que non. E entón, bueno, tamén a experiencia de ver en que sitios suelen aparecer estos campamentos, como se organizan polo territorio, que rutas son as que usa o exército romano. Permitiunos tamén seleccionar as zonas con máis potencial. E sobre esas zonas, establecer un protocolo, unha serie de técnicas, de recursos que íbamos a utilizar en todas para ver que se aparecía algo, básicamente. Entón, bueno, vemos aí lo que fui comentando de fotografía aérea, prospección de campo, que, bueno, prospección de campo é sempre, digamos, el último punto para comprobar, es necesario. Tamén a consulta de obras de eruditos locales e estudiosos antigos que non dio moito resultado. Sabemos que en algúns casos coñécense referencias a campamentos que se están reinterpretando agora, que pensábamos que eran castros e xa os eruditos e estudiosos do século XIX sabían que, recoñecían restos e materiais que hoxe perdimos de armamento romano ou outros materiais. A tradición oral e a toponimia, no caso da Granda das Xarras e a Recacha, veremos que a xente recoñecía que había uns restos antigos que eles interpretaban como romanos, pero evidentemente esta interpretación non podemos seguila al pé da letra, pero si nos está dicindo que hai algo que é antigo, que a xente ve, que coñece, que sabe que estaba aí desde sempre, desde as xeracións anteriores que sentiran falar aos abolos e aos antigos de casa. E tamén o análisis territorial con sistemas de información xeográfica, xa vemos que tamén dera resultados para o análisis de certas cuestións que non, como o cálculo que veremos por isocronas para predecir un pouco en que posiciones poden estar os campamentos, en que zonas tienen máis potencial. E como decía, ao principio empezamos pola foto aérea, a nosa ferramenta máis productiva, ou foi a nosa ferramenta máis productiva, porque as plantas dos campamentos suelen ser as características máis definitorias destos xacementos. Esas formas de naipe perfectas que vemos que cada vez en proporción son as menos, pero en cualquier caso, aunque sean os campamentos máis irregulares que van aparecendo agora, tenden todos a mantener as liñas rectas, as esquinas curvas,
y por lo tanto, y esas clavículas que vemos, esos accesos con forma de clavícula, e, por tanto, son as características, as visualizacións máis definitorias, ¿no?, destes campamentos, o que pode señalarnos mellor a presencia dun campamento. E, bueno, pues, como un exemplo destas serras que decía, estas zonas con máis potencial, que buscamos, ¿no? Pues, serras que sepamos que son rutas históricas con un uso, bueno, antigo. Vemos á dereita un mapa con mámoas a lo largo dunha serra que atraviesa a zona do Eo Navia, ¿no?, do extremo occidental de Asturias. A esquerda, un mapa de Domingo Fontán, que seguramente coñeceredes todos en mapa clásico de Galicia, que tamén agarra parte do occidente de Asturias, e tamén debuxa esa ruta, un camiño antigo que por esa mesma serra, pero con ventas, digamos que marca como unha ruta importante, ¿no?, para a zona. Entón, este tipo de rutas son as que escollemos para buscar xacementos, ¿no?, sobre todo cando vemos que siguen os cimbros e que son tamén válidas para o tipo de avance que busca o exército romano, un avance, bueno, aí as liñas, un avance que por estos territorios pues faise mellor polos cumes, ¿no?, das serras, polas zonas, polas chairas grandes e extensas que contrastan cos fondos dos vales que son moi cerrados e non permiten un avance cómodo e moito menos seguro en un momento hostil, ¿no? Bueno, xa que estamos con esta foto, está señalado aí un posible campamento, isto é a zona de Cangas de Narcea, en Asturias, e hai un posible campamento nesa posición, ¿no? O típico esquema de serra que servirá para avanzar polo territorio occidental de Asturias e que, igual que en Lugo, pues repítense as mismas características, as zonas montañosas de León, del occidente de León e de Ourense. E esa mesma ruta que víamos antes, pues, dio unos bons resultados, ¿no? Vemos que a lo largo da serra aparecen pues 3 campamentos, además bastante ben conservados, 2 deles, outro peor, pero bueno, que se veía moi ben na foto aérea, que era o recurso máis o recurso que tíamos, ¿no? El Chao de Carrubeiro, un exemplo clásico conservamos unha clavícula, nesta foto non se ve moito ben, pero bueno, aí habría, bueno, en outras fotos vese ben a clavícula nesa posición. A Pedra Dereta, que é un pouco máis estrano. Cildadella, que sería a liña que realmente non sabemos a que responde, non sabemos se pode ser sincrónica con estes campamentos ou é posterior, ¿no?, en consonancia con outras liñas que encontramos cortando serras e rutas de avance a Asturias, que, bueno, son de época tardo antigua, alto medieval. E, para acabar, bueno, el Pico Louteiro, que é outro campamento, este peor conservado, que tamén vimos esta liña que non se encaixaba con outras estructuras posibles, ¿no?, da zona, estructuras agrarias ou ganaderas. Conservábase pouco, pero apuntaba a que podía ser algo desto, ¿no? E aquí, pues, tiramos da foto histórica, ¿no? Como comentaba antes, hai que usar todas as edicións de fotos, hai que mirar todas as edicións posibles, porque aquí, bien, non sei se ven, vese un pouco mal, pero nesta foto dos años 80 podimos comprobar que esas liñas continuaban e que tendían a cerrar pues, en forma de naipe esta posición. Vemos a esquerda os taludes, a parte conservada dos taludes. E tamén aquí a tradición oral pues, dio un bon resultado, ¿no? Germán Prieto dun lugar próximo ao campamento del Pico Louteiro,
E el recordaba que había dous recintos. Comprobando a foto histórica, comprobando o líder, pois, certamente apareceu un castelo, un pequeno no interior, no centro do campamento maior. E enlazando con isto, coa tradición oral, pois decidimos tamén que era un recurso que tíamos que explorar máis, que sistematizar e que tratar pues, como se pode tratar cualquier recurso, cualquier técnica, ¿no? Científica. ¿No? Víamos que normalmente os arqueólogos tratan a tradición oral e a toponía como algo periférico, algo que, bueno, anecdótico, como, bueno, hai os paisanos por aí que dicen que isto foi dos mouros, pero non lle dan máis importancia. ¿no? Nos quisimos poner sobre el mapa todos os casos de lendas de batallas que coñecíamos en Asturias, ¿no? Que explorando os compilatorios de tradicional e as lendas que recollían os eruditos locales. E, curiosamente, coincide con zonas con moito potencial e moitas delas con restos de campamentos e restos de muros como os que comentaba antes, ¿no? Tardoantiguos ou altomedievales. Entón, pensamos que, bueno, podemos facer un exercicio contrario, ¿no? A partir de estas lendas, igual podemos conectar e encontrar sitios novos que podan, ou zonas potenciales novas que non teníamos en cuenta antes. E a tradición oral, pues, dio-nos ciertamente bons resultados, como vemos en este caso, ¿no? El Mouro. A este campamento chegamos por unha lenda que hai na zona de unha batalla antigua, ¿no? Decía, os cristianos contra os mouros, e además, al ir a buscar esa zona, vimos un topónimo al Mouro que, bueno, suele coincidir con zonas, ¿no? con restos arqueolóxicos moitas veces, non sempre, pero conocemos algúns casos. E, bueno, apareceron esas liñas tendentes al recuadro, ¿no? Al naipe, que acabamos con, bueno, hai un año, así, pues estuvieron prospectando outro equipo e está dando buenos resultados, ¿no? De material romano, material militar romano de metalistería, básicamente, ¿no? Que lo que aparece en estos casos. E al prospectar esta zona, pues bueno, tamén vimos que hai outro recinto, que vemos á dereita, que é Valbona, recinto un pouco máis extraño, pero bueno, poño aí. E isto, pues, é un caso xa de León, ¿no? Pasando a outras serras, buscando tamén por fotografía aérea, pues, esta posible liña nova entre León, entre o Bierzo e Galicia, pues, tamén está dando bons resultados. E vemos como neste caso a apertura dun pastizal ves en la parte de arriba da foto, permitiu reconocer unha doble liña que está marcando o noiro deste campamento. E os erros do método, pois aquí temos falsos amigos con a foto aérea. En el caso de Google Earth da dereita, pois un campamento, pensamos que podía ser un campamento na Fonsagrada, que, bueno, resultou ser simplemente, pois posiblemente sean as marcas dun desbroce que coincidiu que foi o ano anterior e quedou unhas liñas aí que realmente non existen, non hai unha topografía, unha diferencia topográfica, non hai relieves no terreo diferentes, é a vegetación. E na esquerda un caso de unha fortificación carlista no País Vasco que, bueno, pode dar tamén equivocación, pode confundir ao investigador. Como comentaba antes, tamén, dentro dos análisis con sistemas de información xeográfica, que podemos facer? Como podemos predecir posibles zonas con máis potencial? Ponemos no caso da dereita, o que eu creo que o exemplo máis productivo, con mellor resultado dos que fixemos, que calcular
fixemos un cálculo de cuánto podía ser unha xornada de avance do exército romano e a partir de aí usar aplicala a un campamento que coñecemos, ¿no? Eso marca a área hipotética a la que pode chegar un avance desde ese campamento en unha xornada de avance. E, curiosamente, pues, coincide bastante ben que a área desde a Pedra Dereita chega al siguiente campamento que coñecemos, que é el Pico Louteiro. A área del Pico Louteiro continúa al siguiente campamento que coñecemos, que é a Pena Parda, e a área da Pena Parda chega a Fonsagrada, a Vila Fonsagrada. Isto podría explicarnos ou podemos xugar coa hipótesis de que se non coñecemos outro campamento marcando esa liña, pode ser porque coincida no pico onde hoxe está Fonsagrada, ¿no? Que está, destruiríanlo con a construcción da vila. E a técnica máis nova que aplicamos foi o LIDAR, que supuso un salto, ¿no?, para a nosa investigación. A fotografía aérea nas áreas que estábamos nos buscando, pues, empezaba a estar un pouco limitada, ¿no? Empezaba a dar poucos resultados, parecía que estaba agotada esta vía. Pero a aplicación do LIDAR permítenos ver outros xacementos que non se ven na fotografía aérea, ¿no? Unha xeración nova que pongo aí, que resulta invisible a foto aérea porque a conservación das estruturas é moito menor. Temos aquí dous casos na mesa, que notificamos hai pouco, outro na Fonsagrada e outros dous na Iande. Se trátase de xacementos que conservan, pues, bueno, como se ve aí, ou como non se ve aquí, mellor dicho, pues, incluso sobre o terreo non se recoñecen, ¿no? Pero o LIDAR permite, pues, ver esas liñas que no terreo, pues, destacan a veces 30 centímetros, ¿no? Este relieve tan pequeno basta que estea un pouco elevada, un pouco alta para que non se recoñeza al caminar pola zona. E tamén, bueno, esta situación pues, creounos a necesidade de buscar maneiras de prospectar sobre o terreo que permitiran ver, documentar ben estos restos, ¿no? Como vemos unha foto normal, un día normal, pois non se ven, pero xugando un pouco coa meteoroloxía, pois podemos chegar a certas, a visibilizar ou visualizar mellor certas estructuras que en situacións normais non se recoñecen. Este é un caso entre Somiedo e Teberga, el xogo La Bola, que gracias á conservación da neve nos foxos, pois pode verse durante o dexelo. E este é o caso que víamos antes, que era un prao, que non se recoñecían as estruturas, pero con neve ainda se poden recoñecer un pouco máis a clavícula, hai unha acumulación maior de neve nesa zona e un pouco tamén certos resaltes que están marcando os noiros do campamento. As conclusións desto, pois, é que o uso conxunto de técnicas e estas técnicas, además, que chamamos aí al principio low cost, que son técnicas que moitas accesibles para todo o mundo. Estamos falando de fotografía aérea que está disponible en red, en visores como Google Earth, como SIGPAC ou outros que hai, el SITGA, permiten, son útiles para reconocer os xacementos. Isto supón, además, que a democratización da investigación, el poder contar con recursos que son gratuitos, que son accesibles para todo o mundo, pois permiten que acceda máis xente a eles, e que máis xente poda participar destas
investigación sin necesidade de contar con investimentos especialmente grandes. Tamén é verdad que nós non renunciamos á posibilidade de contar con certos recursos que si poden ser máis costosos, pero, bueno, sempre dentro das posibilidades, non? Si se presenta a posibilidade, pois sempre hai certos recursos que poden dar mellores resultados, pero, se non, bueno, podemos avanzar con isto. E tamén que trátase unha metodoloxía que fuimos creando por acumulación e que aínda pode seguir incrementando co tempo. E os resultados, pois, vemos que son bastante positivos. Os puntos marelos son os campamentos e os xacementos localizados con a aplicación destes métodos que fuimos a base de prueba-error aplicando a toda, especialmente en Asturias, parte de León e agora por Galicia. E, bueno, vese que son máis de 20 campamentos onde hai años non se coñecía nada, non? Moitos dos puntos encarnados tamén son novos, aunque non os descubrimos nós, pero tamén son descubertos nestes últimos años. Bueno, grazas. Perdoade a miña lingua.